Achegámonos hoxe ata o Centro Sociocomunitario do Carballiño para sentarnos a escoitar as historias de Ourense dunha xeración que garda como a un tesouro as súas lembranzas. Os protagonistas de hoxe son Hermesinda Ríos, José Muleiro e José Prada. Hermesinda é unha mestra xubilada a que os seus alumnos lembran con moitísimo cariño. Ahora no conozco a los niños porque mis alumnos ya tienen barba y no los conozco. Y me gastan mucho, me dicen, uno estaba haciendo que me multaba porque aún conduzco, que me multaba y dije, estoy bien aparcada y me dicen, era para que mirara para mí a ver si me conoce. Y cosas así, detalles de esos, los tengo tan bonitos ahora. Ela recorda como foi a súa infancia en Compostela, anos moi duros, pero tamén moi felices. Pese a que fueron años de mucha pobreza, mis padres, si les sobraba pan, lo repartían, o sea, eran muy bondadosos mis padres. Y compartimos muchas cosas porque mi padre quería que bajásemos a jugar con los niños del barrio, porque la mayoría de los militares tenían un poco de miedo y no querían mezclarse con la gente del barrio. Mi padre era todo lo contrario. Siempre quiso que jugásemos con ellos. Si sobraba algo en casa, se repartía con aquellos niños que entonces andaban, pese al clima de Santiago, descalcitos. José Muleiro é todo un galán, poeta, capaz de facer viaxes astrais. Pode que porque na súa infancia viaxaba como Maxín a outros lugares para fuxir dunha realidade dura. A miña infancia foi dura naqueles tempos, claro, as carreteras estaban sin asfaltar, despois aos 10 anos meus pais marcharon á emigración, entón eu quedei interno nun colegio aquí no Carballiño. E, bueno, a verdad que non foi unha infancia pois moi boa, porque, claro, faltaba o cariño da túa familia, incluso os profesores, a xente de aquí do Carballiño trataba moi ben os alumnos, en cambio os que viñamos da aldea chamábannos paletos, en fin, que éramos maltratados psicológicamente, e iso era un dor que sentíamos moito. Muleiro presume con orgullo de ter sido un deses carteiros dos de antes. O carteiro non é unha profesión que simplemente leva cartas. O carteiro, para min, ten que ser porque convive cotidianamente con todo o público. E sabe as enfermedades, sabe os problemas que teñen familiar, cos fillos e con todo. Eres case un psicólogo da familia. E eu sempre me gustou, iba a ver aos enfermos, ao mellor dicía, bueno, pois esta carta non chega hoxe, levo ya mañá, pero polo menos axudábos no que podía. José Prada, o de xubilarse, todavía non o contempla na axenda. Segue en activo, adaptándose aos novos tempos. Eu comecei a preparar os meus estudos hasta que fíxeme procurador despois de morrer meu pai. E comecei a traballar desde, ali estou, desde os 72 aproximadamente, ou sea que levo 52 anos de procurador. Non estou xubilado, porque non quero, evidentemente. A miña profesión gústame. Hoxe podo facela con bastante comodidade, porque se traballa un 80% online. Entón, desde a Administración de Xusticia, mándanos todas as cousas por correo electrónico e nós tamén nas enviamos. Eso sí, leva a interpretación dentro. Bueno, combinando con unha serie de actividades, algunhas tuve que irlas deixando porque non se pode ter todo. Se tes moitos hobbies ou non nos atendes ben, ou tes que priorizar. Entón, en este caso, eu deixei algunhas cousas que me gustaban, como era o tiro deportivo, e acabei quedándome co teatro que me enche, que me gusta, e por eso temos un grupo de teatro estable desde o ano 1985, xemos facer 40 anos no mes de marzo, e aí estamos dando caña, e aquí no...
Os tres coinciden neste centro no que colaboran, ademais, de maneira moi activa. A miña energía que lle transmito